Base ao recto proceder dos xuíces está para tomar decisións os que levan traballando arreo durante. Por tanto, hai unha incerteza sanitaria e a fundada esperanza, hai toda unha gama na que supera a media estatal de poboación totalmente inmunizada o da juicio da represión. Así, ao longo desta semana, como saben, 66 e 69. Digo no día de hoxe, cos 50.000 que temos. Grazas á vacinación e grazas ao sentidiño de todos, estamos dando pasos moi importantes, pasos que desexábamos todos, sin dúbida. Todos desexábamos poder movernos con máis liberdade, agora podemos facelo. Todos desexamos poder abrazar a un dos nosos maiores que vivía nunha residencia, agora poderemos facelo. Todos desexamos poder quedar un anaco máis cos nosos nos bares ou nos restaurantes, agora tamén poderemos facelo. Todos desexamos conquerir todo isto, agora vamos a intentar conquerilo para que se quede, para que non volvamos pa atrás, hacia atrás. Como sempre, lles dixen, eu pídolles a través de todos vostedes, a todos os galegos, que se esforcen para que estos pasos sexan seguros e firmes. E, por tanto, temos que ser cautelosos e prudentes. Os pasos en falso poden levarnos a retroceder e a volver a empezar. Non é menor ter xa constancia, consecuenciación do virus que temos a cepa india en Galicia. Non é un tema menor. O número de vacinas das próximas semanas serán inferiores ás últimas semanas. Tampouco é un tema menor. O estado de alarma finaliza. Pode entrar en Galicia prácticamente calquera persoa. Eso non é un tema menor. Finaliza o toque de queda. Eso é, sin dúbida, algo extraordinario comparado cos últimos meses. Este é o proceso, por tanto, de maior apertura por imperativo legal que fixemos dende os últimos 14 meses. O momento que vamos a abrir co fin de estado de alarma é ilusionante, sin duda. É ilusionante en apariencia, pero hai riesgos que siguen aí e comienza además unha situación jurídica moi compleja y que en nuestra opinión es una situación jurídica que lamentamos. Los ciudadanos, lo he dicho al principio, no tienen por qué sufrir las consecuencias de que el Gobierno no haya querido legislar y que no haya querido hacerlo de forma continuada y constante y reiterada durante 14 meses seguidos. Cuando la pandemia llegó, el Gobierno central muy pronto se dio cuenta que esto es un grave problema, que era muy difícil de gestionarla. Pudo seguir al mando, como hicieron otros primeros ministros de países europeos y otras naciones del mundo, pero no lo hizo. Decidió parapetarse o esconderse detrás de las comunidades autónomas y ahora ha decidido esconderse detrás de los jueces. Entramos en una cogobernanza atípica, y es que la cogobernanza entre los presidentes autonómicos y el Gobierno central ha finalizado. Ahora hay una cogobernanza entre los presidentes autonómicos y los Tribunales Superiores de Justicia de Galicia y del Tribunal Supremo. Por tanto, sustituimos la cogobernanza normal entre gobiernos por una cogobernanza asimétrica entre un gobierno autonómico y el Poder Judicial. Comprenderán que estamos ante una situación inédita en España y una situación, en mi opinión, absolutamente impropia. Pedimos desde hace 2 meses que hubiese una conferencia de presidentes para preparar este momento. ¿Qué tendríamos que hacer y qué deberíamos de hacer y con qué cobertura legal para transitar la madrugada del sábado al domingo? Ya les anticipo que Galicia va a aceptar lo que hay, que Galicia va a afrontar con lealtad al Gobierno de la Nación la situación en la que tenemos que gestionar la pandemia y que vamos a tratar de gestionarla con seguridad jurídica, con argumentos y con el máximo rigor. Y vamos a motivar todas nuestras decisiones para obtener la autorización del Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Finalizo, sei que nesta tarefa a Xunta de Galicia non vai estar soa, como non estivo nunca, e volvo a reiterar, perdonen que sexa tan pesado, necesitamos aos galegos máis que nunca. Necesitamos, a partir da madrugada do sábado e domingo, empezar a vivir co virus sin toque de queda, sin estado de alarma, sin peches perimetrais. Necesitamos, polo tanto, xestionar como si non houbera virus en plena pandemia. Esto é novedoso, vamos a intentalo. E unha vez máis apelo á responsabilidade dos galegos. Como consecuencia de decaer o estado de alarma, dende o vindeiro domingo, Galicia no seu conxunto deixa de estar con peche perimetral, o que significa que calquer persona de calquer lugar pode vir á comunidade autónoma, xa sexa de Portugal ou doutras comunidades autónomas que conforman a nación. No caso de que España teña algunha normativa para países estranxeiros, loxicamente se aplicaría na comunidade autónoma galega desde o punto de vista de peche ou apertura perimetral. O que sí vamos a propoñer é manter o peche perimetral en aqueles concellos que se atopan en nivel máximo, é dicir, que superen os 500 casos a 14 días ou os 250 casos a 7 días. Nesos casos, que son 5 concellos, sí plantexamos o peche perimetral dos 5 termos municipais. E cafeterías, horario de apertura ata as 23 horas, restaurantes, horario de apertura ata a 1 da madrugada. No caso dos restaurantes sigue exixindo o que viñamos concretando con anterioridade, é dicir, necesitan ter licencia de restaurante, que funcionen con cita previa e conserven o rexistro do cliente e que garantan a calidade do aire mediante máquinas que controlan o CO2 do local. En consonancia con esta decisión, na hostelería tamén imos propoñer a limitación das reunións de non convivintes dende a 1 da madrugada ata as 6 da mañá. Non tería sentido que lle pidamos aos bares que pechen ás 23 horas e aos restaurantes que pechen á 1 da madrugada e instalar o bar ou o restaurante nas casas.